Boas tardes. Moitas grazas por estar aquí. Bueno, soy Ángel Panero. Yo creo que muchos ya me conocéis porque he tenido la suerte de hacer varias presentaciones y agradezco mucho además que el Ateneo se acuerde de mí para hacer este tipo de presentaciones que siempre son sobre temas que me interesan especialmente, ¿no? Hoy Manuel Rodríguez, que es el director de la Fundación RIA, va a hacer lo que yo creo que es la primera presentación en Santiago, ¿no? Formal, ¿no? Que no sea probablemente la primera presentación en Santiago de las actividades que está desarrollando la Fundación RIA. Yo cuando me encargó Pancho que hiciese esta presentación, no sabía mi opinión, por decirlo de alguna manera. Yo hoy me voy a permitir expresarla. Yo llevo algún tiempo considerando que el hecho de que la Fundación RIA, que la iniciativa de David Chipperfield se haya establecido en Santiago, es una de las cosas más importantes que han pasado en el último año en la ciudad. Entonces ahora voy a intentar explicarlo un poco para que no parezca un pensamiento superfluo, ¿no? Como también dijo hace poco el cineasta, ¿no?, galardonado Oliver Laxe, hizo una declaración que no puedo citar textualmente, pero me quedé con la idea y me gustó mucho, ¿no? Él habló en una de sus entrevistas recientes después del premio que recibió en Cannes, pues él decía que vivimos un momento de cierto aroma a crepúsculo, más o menos digo, no cito textualmente, que se mezcla con el deseo o el presentimiento de que se alumbra un mundo nuevo, ¿no? Y en los temas que hoy vamos a hablar hoy aquí, que tienen que ver con la ciudad, que tienen que ver con el territorio, que tienen que ver con el paisaje, pues eso a mí me parece que es especialmente cierto. Y vivimos un momento ya en los últimos probablemente 15 años, ¿no?, o incluso 20, que se están adivinando transformaciones fundamentales en la forma en que tenemos de relacionarnos con el territorio, con la ciudad, de gestionar nuestra propia vida cotidiana en las ciudades, etcétera, etcétera, ¿no? Lo importante para mí es que esa transformación no podemos, o al menos yo creo que no podemos pensar que se va a resolver, digamos, desde la iniciativa o desde la acción fundamental de la administración pública. Esto no es ni bueno ni malo, por otro lado, no es el momento ahora tampoco de hablar de eso, pero realmente lo que sí creo es que lo que es incuestionable es que esas transformaciones tienen que ver con la iniciativa de las personas, de los habitantes de las ciudades, de los habitantes de los paisajes, por decirlo así, de los seres humanos, a diversas escalas. Puede ser individualmente, cada uno, digamos, al alcance de sus posibilidades, ¿no? Y yo hoy, antes de dar paso a Manuel para que nos haga esta exposición del trabajo que están realizando, yo no lo conozco al 100%, pero sí que conozco muchas iniciativas, me parecen muy, muy interesantes, me parecen muy, muy estimulantes, pero antes de darle paso, y para justificar lo que estoy comentando, pues a mí me gustaría hoy traer una idea, un concepto a esta reunión, que es el de custodia. Es un término que comenzó a funcionar realmente en relación con la recuperación del paisaje, de la naturaleza, la recuperación medioambiental, la custodia del territorio, se ha llamado así en castellano, pero eso, que es una tradición eminentemente anglosajona, viene a decir que quienes toman la iniciativa en la defensa, en la protección del territorio, son sus habitantes, son los que tienen intereses comunes, independientemente de afiliaciones políticas, etcétera, pero que tienen intereses comunes para defenderlo. Y esto cuajó con mucha intensidad, como digo, en los países anglosajones, fundamentalmente empezó en los Estados Unidos y luego en Inglaterra hay grandes organizaciones fundamentales que son asociaciones de personas, ¿no? Algo como somos nosotros en el Ateneo, por otro lado, ¿no? Personas con intereses, con deseo de que se conozca la verdad, con deseo de que se conozca
que se investigue, que se haga todo lo posible para mejorar las condiciones que en mayor o menor medida nos afectan a todos, ¿no? Entonces, esta cuestión de la custodia del territorio, que a España llega relativamente tarde, porque prácticamente hablamos de custodia del territorio con el siglo XXI, ya entrado el siglo XXI es cuando se ha empezado a hablar de custodia del territorio. Hoy en día tenemos la Asociación de Custodia del Territorio en Galicia, por ejemplo, es decir, que hay una gran diversidad de acciones en relación con esa iniciativa, vamos a decirlo así, colectiva, por defender según qué espacios naturales. Pues a mí me gustaría dejar hoy sobre la mesa esta reflexión para introducir el trabajo y la presentación del trabajo de la Fundación RIA. A mí me parece, y llevo algunos años muy motivado con esta idea, que tenemos que trasladarla a la custodia de la ciudad, ¿no? Realmente los desafíos, los problemas que tenemos con la ciudad, que realmente son los del territorio, porque hoy en día ya hemos asumido todos que no se puede hablar solo de ciudad, o no se puede hablar solo de ciudad histórica, o no se puede hablar solo de ciudad y entorno, sino que tenemos que hablar de territorio fundamentalmente, y ahí empiezan a cuadrar el enorme rompecabezas, ¿no?, de la existencia humana sobre el planeta. Bueno, pues a mí me gustaría que empezásemos a manejar en nuestras cabezas la idea de la custodia de la ciudad. Realmente, si las ciudades que están, como digo, alumbrando un nuevo tiempo por muchas razones, a veces por cuestiones también de nuevas tecnologías, etcétera, si realmente eso se va a producir, o yo creo que se va a producir en el ámbito de esa iniciativa colectiva en el que un pacto muy simple, que es simplemente el de conseguir que se viva mejor en nuestras ciudades, pues va a movilizarnos para tomar decisiones que luego, naturalmente, pues tendrán el respaldo, como es lógico, de las administraciones públicas, ¿no?, el respaldo debido, ¿no? También, por terminar diciendo, o por acabar haciendo referencia a otra frase que a mí me ha gustado durante toda mi vida mucho, cuando es una frase de un presidente americano, cuando merecía la pena escuchar lo que decía un presidente de los Estados Unidos, ¿no?, y perder algo de tiempo reflexionando sobre lo que decía, que vino a decir, parafraseándolo, vino a decir: no le preguntáis a la ciudad lo que tiene que hacer por nosotros, sino preguntaros a vosotros mismos qué es lo que podéis hacer para que la ciudad sea mejor, ¿no? Y esta es una de las claves, y esa es una de las razones por las que yo estoy muy satisfecho de presentarte, Manuel. Estoy muy satisfecho, además, de poder manifestar aquí mi agradecimiento a vuestro trabajo y a vuestra iniciativa. Adelante. Pois moitas gracias, Ángel. Moitas gracias ao Ateneo por invitarme a poder falar da Fundación RIA desde este lugar, que creo que é un lugar moi importante na cidade de Compostela para poder transmitir o que facemos. Casi vou facer un par de advertencias, teño moitas diapositivas, fun conxugando de todos os lados, aquí había que explicar un pouco de onde viñamos, de como empezamos, como se foi formando un pouco a maneira de facer do que nós agora tratamos de facer, e amosar toda unha serie de proxectos que representan esta maneira de facer, non? Pero despois tamén teño que falar da Casa Ría, xa levamos un ano agora abertos. O venres pasado facíamos un encontro para celebrar este primeiro ano, pero ademais, cargados un pouco de cousas que queremos facer no futuro, e tratarei de amosárbolas dunha maneira máis ou menos áxil. Teño títulos en inglés, teño cousas por aí que, non cadran moito, pero, aquí andamos entre galego, castelán e inglés todo o tempo, e sempre abertos, ao debate e á crítica, que espero que tamén poidamos deixar tempo despois para un debate e poder contestar as vosas preguntas. Sempre que empezo unha conferencia ou unha explicación tratando de explicar o que facemos, amoso esta foto porque foi desde onde nacimos. Esta é a Ría de Arousa, desde a cume da Curota, vendo a vila da Pobra do Caramiñal, e desde aquí nós somos capaces de amosar un pouco a maneira de entender o noso territorio. Aquí foi onde nacimos, xa
Hai 9 anos que eu me unín ao despacho de David Chipperfield Architects no despacho de Londres, pero xa para compoñer en marcha algo que el quería facer en Galicia porque sentía a chamada a contribuir de maneira positiva pois a esa protección dos valores que aquí encontraba, naturales, culturales, construídos, pero tamén as economías locais, a esa tradición que había tan intensamente relacionada co medio natural. Cando amoso esta foto, pois quero amosar pois o que é unha vila mariñeira típica, a Pobra do Caramiñal, situada nese punto estratégico, non? Detrás dese cabo, protexida do océano, en relación moi directa a esa paisaxe productiva que constitúe a auga da ría, un ecosistema moi rico que podemos ver aí pois cargado pois eso, desa constelación de bateas, pero despois tamén nesa pois ese porto con barcos de baixura, tamén esa flota de altura, despois un espigón máis grande que ten unha escala moito maior, non? Son os buques frigoríficos que traen principalmente o atún desde lugares como o Océano Pacífico, Índico, Atlántico Norte, e que despois se transforma en lugares como aquel, non? Esas grandes fábricas conserveiras que constitúen toda unha economía ligada ao sector do mar, xa sen nomear o marisqueo a pé ou o marisqueo a flote, non? Pero son todo unha diversidade de actividades mariñeiras pesqueiras relacionadas con este ecosistema mariño, non? Pero despois se nos vimos a ver en terra, vemos tamén pois toda esa pegada dun sistema agrario na que a agricultura e a gandería dominaba, pero despois xa nesa decadencia a partir dos anos 50 ou ese cambio de modelo, anos 60, 70, 80, máis intensificado, no que esas terras pois de cultivo previamente pois se van forestando pois con especies de crecemento rápido como pode ser o eucalipto ou xa no monte máis arriba o piñeiro, non? Nese territorio desagrarizado o que vemos tamén é a dispersión urbana, como foron crecendo pois as nosas cidades a través de ensanches, cunha escala quizáis non tan axeitada ao que estábamos nos acostumados ou ao que admite o territorio de Galicia e sobre todo esa dispersión a través dunha construción dispersa ao longo das estradas que ocupan todo o territorio e que certamente fan difícil a provisión de servicios e o custe que eso costa para xestionalo, non? En todo este territorio complexo, a nosa misión ou a noso enfoque é tratar de considerar todos esos factores, non quedarnos solamente con un e ver unha estrada en si mesma, senón esa estrada en relación co territorio, coa paisaxe que atravesa, en relación cos edificios que están na súa contorna, a praza na que impacta pois ese tráfico rodado que pasa por aí, non? Digamos, ter unha visión dun territorio complexo e integrar esa complexidade como ferramenta de proxecto. E digamos que así o que nós tratamos de facer nos primeiros anos de vida foi entender esas interaccións, entender esas interdependencias e traballar con elas para despois poder formular proxectos que tuveran pois unha consideración maior ou unha calidade maior, non? Vimos dun territorio que aínda hai estas reminiscencias, non, que era principalmente así, unha constelación, unha rede de pequenos asentamentos, as aldeas, rodeadas desa área productiva agraria e cunha relación pois de vínculo co monte, no pasado máis ben Monte Baixo, que se relacionaba moito pois coa agricultura que aquí facíamos, non, nun sistema circular. Ese paisaxe que mudou, e mudou a través, pois, a partir dos anos 60, principalmente, nos 70, cando empezou a perder ese valor productivo a terra agraria, non? E aquí, pois xa vemos esas distorsións, vemos como o que antes eran terras agrarias productivas, pois agora xa son os solares e os lugares onde se construe a segunda residencia, ou a nova residencia, máis ben, pegada a anterior, ou lugares que, perdendo ese valor productivo realmente de xestión activa da terra, pois se forestan con
neste caso con eucalipto, para obter unha renda, non? Cunha xestión pasiva do territorio, non? Xa non necesitas esa xente traballando todos os días para que eso sexa unha fonte pois de ingresos. En este territorio pois xa se distorsionan moito as lóxicas que nós estábamos acostumados a ver, que era ese territorio coherente de aldeas vinculadas indisociablemente a esa área productiva que tiñan que xestionar. Nas cidades vemos pois estas distorsións plasmadas pois no abandono das vivendas populares tradicionales nos centros das vilas, en favor pois de outras construcións de maior escala, moitas veces que non pegan nin con cola co entorno onde se insertan, non? Ou tamén nesas aforas pois cos crecementos urbanos dispersos, con desenvolvementos urbanísticos pois de corte para a segunda residencia ou turísticos que moitas veces pois na crisis deixaron neste estado, e tamén, sobre todo, o impacto do tráfico e aparcamento na calidade desos espazos públicos que constitúen pois, os nosos lugares habitables, non? E como un territorio un espazo de relación social pode estar completamente distorsionado, perdendo esa identidade que lle aporta a vila, e que despois tamén se traduce no abandono de edificios e de, digamos que un pouco a pescadilla que se morde a cola, non? Con este enfoque ou con esta preocupación, aquí nacimos no ano 2016, eu incorporo ao despacho de David Chipperfield Architects en Londres, pero xa coa vista posta en Galicia para intentar iniciar pois esta esta andaina, sen saber moi ben hacia onde íbamos, pero queríamos entender máis ben o territorio e se había un lugar onde nos puidéramos propoñer algo, non? Eu viña de Barcelona, de estudiar arquitectura ali, cunha experiencia pasada con talleres de estudiantes. Os talleres de estudiantes gustábanos moito porque era un momento moi concentrado no tempo de... Neste caso, pois eran 10 estudiantes cunha hiperactividade que permitía mapear o territorio, falar con un montón de xente, obter moitísima información e a través desa información tratar de establecer pois estrategias, conclusións, etc. Con eses, pois, coa mesma metodoloxía, empezamos a recoñecer o territorio, coa xente que vive, que traballa e que estudia ese territorio, volcando, pois, despois eses coñecementos, esas análisis en foros de debate nas que tiñamos expertos da academia, pero tamén institucións, gobernos locais, autonómicos, etc. Para poder, pois eso, compartir, debater, sacar reflexións, conclusións, e isto, poder incorporalo, pois aquí já están os 5 alcaldes da zona, con tamén representantes da Xunta de Galicia de entón, aquí pois compartindo un pouco eses momentos de debate e de reflexión. Todo isto nos dá, o que aquí digo, esa experiencia en primeira línea, que fala Chipperfield sempre. É a maneira que nós temos de, bueno, casi por supervivencia ou por necesidade de achegarnos ao territorio para coñecelo da man da xente que xa o coñece, e que nos explica realmente que está pasando aí, onde están os problemas ou os seus potenciales ou as necesidades. Traballando, neste caso, con comunidades de montes, en como poder pois, establecer estrategias e actuacións que permitan, pois, neste caso, a protección contra os incendios e xenerando valor e empregos no rural. Compartir esas conclusións en sesións nas que aquelas persoas que nos aportaron esa información tamén reciben as conclusións daquelas reflexións que nos tivemos e daquelas análises. E, a definitiva, a idea de mapear o territorio, de conseguir toda esa información, visualizar eses datos para poder extraer de aí conclusións e xenerar estrategias que despois se volcan en proxectos que tratan de ter ese enfoque integral, de diferentes capas, da mobilidade, dos equipamentos públicos, a rexeneración urbana ou a paisaxe, todas sumadas nun proxecto único. Sen olvidar a vinculación coa sociedade, daqui o que decía Ángel da custodia do territorio. En primeiro lugar, facendo accesibles esos contidos á cidadanía, aberta de todos os tipos, pero despois tamén implicando aos responsables da toma de decisións, os políticos, os gobernantes, e todos en conxunto, para que eles tamén sintan súa un pouco esta reflexión e este debate. E despois, con estas ideas, pois foi como en 2017, esa foto da presentación pública, créase a Fundación Ría, pero a Fundación Ría como unha ferramenta, non como un fin en si mesmo de facer a Fundación de David Chipperfield, senón como podemos
facer que estas reflexións, que estas propostas que a nós nos están, digamos, que temos e que queremos transmitir, as podamos transmitir en relación pois coas universidades, coas administracións públicas, nunha situación pois eso, natural e equilibrada, non? En canto aos proxectos, falamos, bueno, eu vou presentar como 3, digamos, líneas ou 4 que nos gusta explicalas deste xeito, non? A esta primeira liña chamámoslle os da identidade local. Máis que nada non é tanto recuperar este pasado, que este é a fronte marítima de calquera vila mariñeira, neste caso creo que é Rianxo, pero podería ser calquera, é o que podemos ver hoxe en moitas destas vilas mariñeiras, non? A transformación completamente caótica e a destrucción, digamos, dese patrimonio que antes tiñamos. Pero se ven, bueno, nestes esquemas o que tratábamos de amosar era como era antes esa relación entre o monte e o mar a través pois, deses cultivos de monte, a relación co territorio agrario, unhas pequenas casas, non? As aldeas, esa fronte marítima na que xa se iban asentando pois, algunhas fábricas de salazón, desa industria incipiente do mar, esa relación moi suave, digamos, co territorio a través das praias e de pequenos portos coa industria pesqueira do mar. Sen embargo, hoxe en día, principalmente o esquema que atopamos é este, non? A separación dese mar a través desas grandes plataformas de formigón que en moitos casos pois, non son realmente de actividade económica, senón que son grandes áreas de aparcamento, separadas en moitos casos incluso hasta cun muro do que é a vila, que é unha vila mariñeira que a súa razón de ser era estar aí pegada ao mar e agora ás veces ten máis de 500 metros de asfalto e formigón diante dela, desa primeira liña orixinal. As actividades agrarias, a agricultura que descende moitísimo en favor da forestación do territorio. É unha autovía que se coloca xa onde pode, non? Nesas zonas altas e desprendéndose das salidas da autovía os polígonos industriais. Eso é un pouco como esquematizamos a visión do territorio actual. Nesta reflexión, neste caso, da man de Portos de Galicia, da Xunta de Galicia, non? Empezamos a traballar nun proxecto que o que pretendía era intentar recuperar ou protexer esa identidade que aportaba, neste caso, esta vila que é Palmeira, no Concello de Ribeira, que conservaba moitas desas cualidades aínda, pero que na relación co mar pois volvíamos a topar pois estas diferencias, non? Ese muro, esa vía que realmente non tiña salida, pero eran pois esos 10 metros de separación co mar. E nos achegámonos ao territorio da mesmo xeito que facemos sempre, non? Tratando de analizalo esas conclusións que temos, compartilas pois coa xente que habita ese lugar. Neste caso, unhas sesións de traballo que facíamos pois, coa cidadanía aquí na Casa do Mar de Palmeira, para despois diseñar unha serie de estrategias que nos permitían estruturar o proxecto, non? Aquí o que queríamos era facer ese diseño esquemático que nos dixera, bueno, os vehículos podense, digamos, zonificar o aparcamento deses vehículos, dando prioridade pois, aos veciños e aos usuarios do porto, pero liberando algunhas zonas do porto para permitir pois, esa prioridade peonil, non? Con isto, pois, montamos pois, unha idea de proxecto xeral que se entrega a Portos de Galicia que despois Portos de Galicia decide continuar e construe, digamos, contrata o proxecto de construción, que xa non facemos nós, pero sí que nós tratamos de asesorar no seu desenvolvemento, e empezas a construir este novo borde marítimo en Palmeira, no? Con lugares de relación no que a cidadanía pode se relacionar pois, con ese entorno pois, dunha maneira moito máis cercana. Finalmente, pois, aquí vemos na noite de San Xoán como ese lugar que antes era ese muro, esa separación coa vía, pois atopa pois esos puntos de achegamento ao mar, neste caso faise nun peñasco aquí diante xusto ao lume, non? A fogueira, como se chama? A cacharela. Eu na miña zona o foleón. Pero sí que se fai, pois eso, nunha roca aí, nunha illa, non? E, bueno, como todo ese lugar, ese muro que antes era separación, pois agora é ese lugar de encontro dos veciños e visitantes. No mesmo tipo de achegamento topamos pois estas estradas, non? Estradas ou rúas que conectaban o lugar e conectaban dunha maneira na que había árbores, pero había persoas, había actividades económicas, relacións sociais, estaban cargadas, digamos, de vida e nesa
prioridade peonil que todos hoxe creo que valoramos moito máis, non? Sen embargo, podemos ser testigos e recoñecer que a maioría de todos esos lugares teñen esta pinta, non? A priorización do vehículo, do tráfico, non o que chega a estas casas, senón un tráfico que é de paso, que nunca se queda, realmente destrúe ese espazo público e o que queda xa non pode ser considerado espazo público, pois nunca máis. Esa acera intermitente que está chea de obstáculos, está chea de obstáculos, non se pode considerar así. Pois con esta reflexión, nós tamén chegamos a AXI, a Axencia Galega de Infraestructuras, intentando pois que nos abriran a porta a traballar tamén nun proxecto piloto. Neste caso tamén é curioso porque nós íbamos ofrecendo un pouco os nosos servizos para intentar demostrar que se podían facer as cousas de outro xeito, non? E a AXI ábrenos, de novo, en Palmeira, a posibilidade de traballar nun entorno así, non? No que de primeiras pois é pisar o lugar, mapear o territorio, entender pois todos estes lugares que ao final van degradando a imaxe do espazo público e tamén a súa funcionalidade, por suposto, para acabar deseñando deste xeito, dun modo esquemático, diagramático. Non é o noso propósito como fundación acabar facendo un deseño, executalo, desenvolvelo ao final, senón que a nosa idea é facer deseños que dean idea pois que neste caso pois hai un lugar recoñecido pois con un pavimento diferente, que hai unhos árbores que teñen o seu sentido, que se van plantar pois 3 árbores máis para consolidar ese espazo de estancia, que o banco que aparece pode constituir pois un lugar onde se pode haber pois esa relación social, un espazo seguro para xogar, ou que recoñece a presencia xa dun establecemento público, pode ser un bar, unha farmacia, para digamos, incentivar e promover que aí pode haber ese punto de relación social. Nos traballamos no tramo de Palmeira, amosando un pouco as ideas de como se podía transformar este lugar. Incluso esas primeiras imaxes que íbamos xerando, ese primeiro estudio, deu lugar a un convenio de colaboración máis amplo de 3 anos coa Xunta de Galicia, naquele caso coa Axencia Galega de Infraestructuras, para estender o estudio a 6 localizacións máis que se sucedían ao longo da carretera que pasa pola costa norte da Ría de Arousa. Deu-nos a oportunidade de traballar en 5 localizacións máis, ademais da primeira de Palmeira. E digamos, incluso a nosa reflexión era, estamos de algún xeito dificultando un pouco a circulación do tráfico. Entón, deberíamos de aportar unha alternativa tamén, unha alternativa de transporte público máis eficiente aquí, cunha demanda moi latente de unha mellora do servicio do transporte público, pois, digamos, por iniciativa propia, deseñamos a nivel esquemático tamén ese sistema que vedes aí na imaxe da lá, que é como un sistema de transporte público que podía conectar Santiago de Compostela con Ribeira nunha hora a través dunha línea express coordinado cunha serie de lanzaderas que conectaban o polígono industrial co centro urbán, que era onde se producían os maiores desplazamentos no lugar, e despois unha línea de costa que iba por estas estradas xa reconvertidas en rúas dunha maneira, digamos, moito máis pausada e dunha escala menor. Digamos que se van cociñando a lume lento, a principios de 2025 iníciase a obra de Palmeira, entregouse o proxecto en 2018, en verán de 2018, e agora 7 anos máis tarde que se pon en marcha o proxecto e xa se está executando a obra, e ademais este ano cancelouse aquí vais a renovar a concesión de transporte público e foron os 4 alcaldes da zona os que colleron a esa estrategia de transporte público e presentaron a Dirección Xeral de Mobilidade como unha estrategia propia, o que nos alegra especialmente porque o que pretendemos é eso, que diferentes administracións, incluso de diferentes colores políticos, pois podan asumir un proxecto como seu e que permita esa transformación. Ao final, nós o que tratamos de facer é isto, que en inglés significa facer a pregunta correcta. E aquí isto ven dunha reflexión no que moitas veces as administracións públicas, digamos, corren tanto para ter a obra
digamos, en marcha o antes posible. E moitas veces falta toda unha reflexión previa, unha preparación do proxecto, un deseño estratégico que permita direccionar moi ben os esforzos, como se vai plantexar o proxecto, a quen tes que contratar, a través de que procesos, non? E nos, ao final, como nos quedamos un pouco nesa fase previa á contratación da obra, previa ao concurso de arquitectura, diríamos, pois, digamos que nos dedicamos a isto, a intentar axudar as administracións públicas, tamén privadas, e agora xenarei un par de exemplos, a formular as preguntas correctas o que necesitan e o que necesita ese lugar para abordar os problemas, non? Vou explicar aquí 4 proxectos que son este iniciando, foi en 2019 xa, co CSIC, co Centro de, Consello Superior de Investigacións Científicas, o Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo, que estaba neste edificio que vedes aquí a vosa esquerda, e que se tiña que trasladar a ITEA, a Escola de Transmisións e Electricidade da Armada, que está no barrio de Teis, nunha parcela para construir a súa nova sede. Non tiña necesidade de espacio e tiñan que se trasladar aquí. Comezamos a falar un pouco de casualidade, porque fixéramos un foro así un pouco do sector do mar, con cofradías, con administracións públicas e digamos, academia ou centros de investigación. Eles participaron e pedíronos un pouco axuda ou un asesoramento para planificar ese traslado da nova sede, un pouco que necesitaban eles para trasladarse a aquel lugar. Nos empezamos a traballar a entender as súas necesidades e entender que o que necesitaban pois era analizar de maneira moi concreta como se movían os seus espacios, que tipo de espacios tiña este centro, desde laboratorios, acuarios, zonas pois tamén de divulgación pública, auditorios, etc. E con esta empezar a entender cales eran as dinámicas que cada grupo de investigación tiña no propio centro. Pois o grupo de oceanografía pois viña desde os acuarios e pasaba uns almacenes e despois a uns laboratorios con microscopios ou con ambientes controlados e despois tamén facía presentacións públicas no auditorio. Pois entender todas esas dinámicas era o que nos axudaba a formular un programa funcional, o que decimos nos, que é realmente as componentes que ten que ter ese proxecto, para despois tamén empezar a estudiar pois o lugar onde se iba a implantar. Neste caso na ITEA, e como se debería de relacionar pois cos espacios verdes, coas prazas de relación social ou cos fluxos pois dos veciños do barrio aquí de Ríos, que estiveran pois nos últimos 70 anos pechados completamente con esa área militar, que perderan esa zona e esa continuidade. Pois unha das súas demandas era realmente que lles permitise ese novo espacio, ese novo centro, poder desfrutar de novo da ITEA. Así, facemos estes esquemas, destes deseños estratégicos, nada máis, así esquemáticos, que permitiron, en segunda instancia, lanzar un concurso de arquitectura. E xa non somos nós os que temos que responder a preguntas, senón que son outros arquitectos e arquitectas, estudios de arquitectura, os que responden a esta pregunta. E nós o que xe axudamos ao CSIC a formular xustamente a pregunta correcta. Estes son os panéis do estudio gañador que está actualmente desenvolvendo o proxecto, Pérez de Pérez Arquitectos e MRM, e que tamén o proceso, a nosa misión é dalo a coñecer, explicalo, tanto para facer certa pedagogía, pero tamén transparencia de como se tomaron as decisións neste proxecto. Con esa experiencia, pois tamén estuvemos traballando da man da Xunta de Galicia no entorno, na finca de Lourizán. Este é o Pazo de Lourizán, pero o máis importante de Lourizán casi que é o centro de formación, o centro de investigacións forestais de Lourizán, que ao final é un referente de investigación forestal en toda España e, preguntas a calquer investigador forestal que este no país e todos recoñecen a Lourizán a importancia que tivo para todo isto, e que pode ter. Entón, nos, para formular, a Xunta tiña a obligación aquí de protexer este lugar, estaba caendo xa casi na ruína, entón quería recuperar este pazo e o seu valor patrimonial, pero que facía que puideran, de algún xeito, xustificar esta gran inversión que iba a necesitar o pazo? Pois era os usos e a función que este pazo iba a ter e que este conxunto de edificios e de centros iba a ter no futuro. Para eso nos comezamos a facer, damos varios pasos atrás e pensamos na cadea de valor do sector forestal.
desde o ecosistema ata a información forestal, a xenética, o crecemento ou as materias primas, a corta, o deseño ou o produto final, bueno, que papéis pode xogar Lourizán en todo este ecosistema, non? E que papel está chamado a xogar e como podemos complementar a través dos espacios que ali propoñamos e das funcións que ali propoñamos, pois que consolide isto e que o impulse, digamos, como sector de futuro para a Galicia do futuro sustentable, non? Con todos esos traballos, non vos vou poñer os diagramas, pero convocouse outro concurso de arquitectura que gañou un estudio, neste caso de Barcelona, Carme Pinós e Carlos Enric, que agora mesmo pois, tamén están en disposición de empezar a desenvolver o proxecto que despois levará a recuperación do Pazo, pero tamén da mellora e o impulso a todas as actividades que aquí ocurran. Ten lugares de coworking, ten lugares de investigación, residencia de estudiantes e de investigadores, lugares de exposición, pero ademais tamén ten unha parte de hotel que axuda a soster o conxunto, pero tamén pode ser ese turismo tamén científico, ecoturismo, etc., que tamén se ve atraído un pouco por estes entornos, non? Estas foron varias das imaxes da presentación pública do proxecto, que foi moi recente, fai menos dun ano, e que a arquitecta pois presentou ali o proxecto, non? Agora vimos recentemente de xustamente rematar outro concurso de arquitectura que se implanta neste lugar. Isto no Concello das Pontes, é unha finca, isto é unha colaboración que temos con Finsa, coa Madereira, non? Que ben coñecedes aquí en Santiago. Bueno, un pouco compartindo todos estes traballos, a experiencia que tiñamos, eles pedíronnos colaborar pois tamén para planificar esta finca que teñen nas Pontes. Son 400 hectáreas de explotación forestal, pero que dentro desta explotación forestal teñen pois dous conxuntos, así dúas aldeiñas prácticamente totalmente en ruínas, excepto esta casa que simplemente ten o tellado cambiado, pero realmente o chan é de terra, porque esta finca estaba chamada de algún xeito a que eles a utilicen pois, para os clientes, para as administracións, para escolas, para a formación forestal, etc., que eles lle podan ensinar de onde ven o produto, non? De onde ven ese produto que eles fabrican e que poidan ver en vivo ali como se fai unha xestión forestal. Esta finca ten completamente esta orientación, pero que agora tamén se pode reposicionar, non? Pero ten estes conxuntos construídos que realmente conservan unha das identidades realmente de Galicia e desta zona especialmente, e que incluso pois son record de memoria de pois toda a xente que emigrou destas aldeas todas de arredor, realmente a moi cerca, pero que se foron para a Vila das Pontes a traballar na mina e xa na Calvo Sotelo de inicio, e despois en Endesa, pero que quedaron abandonadas e que agora había que pensar tamén como unha empresa forestal e de produtos forestais e de madeira podía recuperar isto como máis alá de ser unha promoción dos seus propios produtos, que tuvera unha contribución pois tamén a xerar unha cultura forestal, unha cultura tamén da sustentabilidade e da xestión forestal sostible, que Galicia ten moito que dicir en torno a iso, non? Eles xa teñen pois outras funcións dentro da finca, tamén para desbrozar e para manter isto limpo, non? Pero teñen cabalos, teñen tamén pois eso, colmeas e demais, teñen así algunha colaboración con asociacións locais como unha de micoloxía que hai ali. E nós o que lle axudamos foi a facer un plantexamento completo de toda a finca, non? Un master plan que lle chamamos un plan director da finca que lle daba un sentido a todas estas edificacións e usos e que servía a través de certos recorridos para divulgar isto e incluso, pois, imagínate, pois, a dar unha formación de poda en altura ou unha formación de uso de maquinaria, pois neste lugar podía topar pois ese lugar, non? Nos fixemos todos este tipo de documentos técnicos. De novo volvimos a fixar, digamos, a propoñer como podería ser unha distribución dos seus usos, e isto permitiu pois facer un concurso de arquitectura de novo que se resolveu fai moi pouco, hai un mes escaso, e que gañou pois eso, un estudio xoven que propón pois unha actuación tamén construída en madeira, que permite facer este tipo de encontros, tanto sociais, festivos, divulgativos, pero tamén con certos espacios de formación e divulgación e incluso de investigación interna, non? E que, bueno, construe pois diferentes elementos que permiten este lugar de encontro. Agora mesmo, por certo, esta exposición de todo o proceso e tamén dos paneis dos finalistas e do gañador están agora mesmo expostos na Casa Ría, así que se queredes ir a visitar, pois eso, de 10 a 5, de luns a sábado, pois está aberta para que poidades ver. E ademais, este xoves, porque
sempre que facemos unha exposición, tratámola de vincular a un programa público de conferencias. Este xoves hai unha conferencia que vai xuntar pois 3 iniciativas de comunidades de montes comunais, que son referentes en Galicia pois pola súa contribución, pola xeración de emprego, pola xeración de valor, e que van ali pois eso, facer unha mesa redonda digamos, debater un pouco de outros usos e orientacións que ten o monte en Galicia, non? E que pode ter. Por último, nesta línea quería amosar tamén, pois, bueno, é unha diversidade realmente de proxectos, pero é un programa que temos nunha colaboración coa Fundación Marta Ortega Pérez, que lo que nos permite é financiar estes procesos, non? Esta fundación, pois, o que nos dá nos recursos económicos para poder dedicar unha parte do noso personal e, ademais, axudar as administracións locais a cubrir parte dos custos dos premios que se dan nestes concursos, non? A idea é poder transmitir aos concellos máis ben pequenos e con poucos recursos para a planificación, pois que procesos así tamén son efectivos, que son útiles, que son beneficiosos para eles e que nun futuro tamén poden pensar pois en facer máis cousas así, porque o que che permite pois é comparar diferentes propostas ante un mismo reto, non? O primeiro dos concursos bueno, digo concurso, inda que podedes todos entender que hai un proceso todo de análise, de participación, de planificación previa, que nos permite, pois eso, formular un programa, darlle, digamos, sentar uns criterios de deseño e que permiten, pois, despois facer un concurso que acaba, pois, na execución dunha obra, non? Neste caso, un centro social na aldea de Muimenta, isto está no concello de Carballeda de Avia, nunha estrategia de recuperación, digamos, de loita contra o despoblamento e reactivación rural. E este digamos, o panel, o proxecto do equipo gañador, que ao final pois é un uso mixto, desde centro social, lugar para facer pois terapias, cursos, yoga, este tipo de actividades, pero tamén ten unha parte de oficina, coworking, para que pois persoas máis xoves pois tamén teñan ese espazo de oficina para traballar desde aquí, un pouco incentivando os diferentes usos e a vinculación entre diferentes xeracións para que isto se dinamice, non? Un concurso que vai salir agora a finales deste mes na Pobra do Caramiñal, o que vos explicaba antes destas frontes marítimas, aquí xa podedes entender o que tratamos de facer, pero ao final é a planificación desta nova fronte marítima, non tanto como unha obra directa de facer despois a transformación, senón de decir, vale, que necesitamos facer, vamos facer unha planificación a longo prazo disto, cales van ser a secuencia de intervencións que temos que facer. Ao final non deixa de ser un territorio que está afectado por Portos de Galicia, polo tanto a Xunta de Galicia é a que ten que decidir moitas das cousas que aquí pasan, ou que a estrada tamén da Xunta de Galicia pasa por aquí atravesando o núcleo, pois bueno, o Concello, a través desta planificación, o que vai ter é a posibilidade de negociar, de colaborar, de presentarse un proxecto europeo, etc., de pedir unha subvención, pero é casi, é dicir eso, é facer esa planificación previa que despois che vai permitir ter máis facilidade de acceder a esas fontes de financiación que están necesarias para un concello aquí duns 9.000 habitantes, non? Nos xeneramos todos a documentación, modelos de 3 dimensións, etc., e outros análises que guían aos participantes no concurso a dar a resposta correcta tamén, non? Bueno, aquí xa se ve un pouco algunhas recortes de prensa que xa anuncian este concurso, etc., non? E o último, pois, bueno, tamén a planificación dun área empresarial en Porto do Son, nun entorno, pois, ao final moi natural e rural, e tamén aquí o que pretendemos, pois, é eso, intentar guiar e poñer, digamos, enriba da mesa todo aquilo que esta nova o desenvolvemento ten que respetar ou protexer e facer esa integración do mellor xeito posible. Bueno, nós un pouco nesta línea, ao final pasamos dunhas temáticas moi urbanas e moi de arquitectura a algo da paisaxe, do territorio, pero que ao final é que Galicia, das 3 pasos dunha cidade, xa estás nun territorio rural, productivo, toda a paisaxe non é unha paisaxe contemplativa, senón que é unha paisaxe productiva, agraria, marítima, forestal, etc. E nós estuvemos traballando un pouco desde aquelas experiencias coa Xunta de Galicia en varias estrategias para estes centros, que son os centros de investigacións agrarias aplicadas. Na parte de arriba vedes a foto do centro de Mabegondo, de agrario gandeiro, no medio de forestal en Lourizán, ou abaixo da Vega, que é vitivinícola, non?
ou aquí o de Sergude tamén dándolle unha volta á orientación e como poder facer pois unha serie de módulos e de intervencións que ao final axuden pois un pouco a consolidar todo este enfoque, no? De como a produción, a transformación, a comercialización dos produtos pois ten unha componente de formación, ten unha componente de divulgación, unha vinculación co sector empresarial, investigación, etc. No? Intentando facer pois todo unha reflexión moito máis ampla do papel que ten que xogar para despois ir propoñendo pois diferentes actuacións. Bueno, estos son algúns dos esquemas que se propoñían na estrategia, non? Ou, por exemplo, aquí, pois con unha, neste caso, un promotor privado, perdón, que ten digamos, estas ruínas dunha antiga salazón, que realmente ten uns valores tanto naturais, paisaxísticos como patrimoniais pois moi importantes, e nós tratamos de guialo tamén na intervención, na recuperación desta fábrica, pois como pode ir incluindo pois diferentes usos para que se dispoña pois dunha maneira coherente, respetando tanto a ruína, digamos, o patrimonio construído, como esa vinculación no territorio aquí nesta situación tan privilexiada, non? Pouco como se ten que ordenar e como se poderían incorporar as diferentes áreas e funcións do territorio. Ao final, como decía antes, pois tamén, eso, do urbano estamos traballando en áreas rurais tamén, e en colaboración coa Xunta de Galicia estuvemos traballando, pois tamén, ou estamos actualmente, traballando nesta estrategia de aldeas modelo, que lle chaman, que ao final o que pretende é darlle solución ou darlle vías de salida e de como poderíamos recuperar, reactivar, pois o que é a identidade de Galicia realmente, non? Que son estas aldeas vinculadas indisociablemente con esa base productiva agraria e tamén de monte, e como, ao mellor, planificando toda unha serie de servizos e unha serie de impulsos a nivel socioeconómico, pois poden ser lugar tamén habitables no século XXI, non? Para chegarnos a isto, pois facemos análisis desde a parte máis territorial, urbana, describindo pois as súas vías e como son estos espazos. Tratamos de identificar pois que elementos deberían de ser respetar a hora de rehabilitar o lugar, facemos un catálogo incluso de cada unha das edificacións, e xa se impulsaron pois algunhas intervencións que recuperan a esencia deste lugar e que dignifican pois un lugar tan representativo nesta aldea como podía ser o Palco da Música, que neste caso, pois ao mellor, a orquesta xa non ven a tocar aí, pero ao mellor pode servir pois como un elemento para intercambio de mercancías, por exemplo, cando ven o panadeiro, pois para aí, ou o reparto do peixe, non? Tamén na mesma aldea recuperáronse estes dous alpendres como cociña comunitaria, chamámoslle. Ao final o que non deixa de ser pois un lugar onde se pode cociñar os menús que algunhas persoas dependentes do municipio pois necesitan ter na súa casa, e que se lles fai ese reparto, pois agora tamén poderían vir aquí a comer ese menú en relación pois con outros veciños, pero tamén nos sirve ao mesmo tempo como pequeno centro de transformación para as actividades agrarias que poida haber aí, non? Facer un empaquetado, unha limpeza, unha preparación para reparto a domicilio estos alimentos. Bueno, isto é un pouco tamén unha estrategia para proveer de vivenda. Ou, por exemplo, en Ribadavia, aquí que estamos traballando pois tamén da man da Xunta de Galicia, da Consellería de Comercio, nunha estrategia de revitalización do centro histórico pois a través dun plan de mobilidade para liberar un pouco dos coches que atravesan pois estas vías e dotalos de aparcamentos disuasorios, etc. Non? Quería falar deste proxecto, que creo que é o último que vou presentar hoxe, pero que é un proxecto que se vai, digamos, xa de algún xeito abandona un pouco máis a parte construída e traballa coa xestión da paisaxe, que ao final, pois isto pasa no Barbanza cada verán, prácticamente, que son os incendios forestais, moitas veces ligados a unha xestión pobre ou, digamos, moitas veces ou non hai xestión ou as masas son tan continuas que son imparables estes incendios. E facémolo en colaboración coa Universidade de Santiago, neste caso, e co primeiro impulso da Fundación Banco Santander, que nos permitiu impulsar este proxecto, e facémolo pois do xeito que sabemos facelo. Primeiro, chegándose á xente que xestionou ese territorio durante décadas, entendendo como facían incluso os seus pais e avós para intentar extraer leccións daquel pasado, de como se xestionaba o territorio pois antes dos anos 50, 60, 70, que foi cando realmente se transformou por completo, non? Tamén contrastamos esa información a través dos arquivos municipais,
divulgamos un pouco a través destes encontros coa comunidade e recollimos pois, todas esas conclusións nunha publicación pois, que tamén temos nos, neste caso, a venda, cunha contribución a financiar este tipo de actividades. Non? No cuarto ano de desenvolvemento deste proxecto dedicámonos en exclusiva a preparar unha convocatoria para fondos europeos e conseguimos iniciar no 2024 un proxecto europeo realmente moi potente con comunidades de montes. Son 2 millóns de euros para intervención directas no monte. No? Aquí, bueno, é un pouco o esquema de diferentes accións que ten, pero principalmente o que trata é que áreas en abandono pasen a estar xestionadas, producindo algo ou xestionándose, que áreas que xa están producindo algo o fagan ben, a través de podas, clareos, etc., e que estén ben mantidas, e algunhas que xa están producindo materia prima, que incluso esa materia prima se poda transformar, sexa por aserradeiros, neste caso serradeiro portátil, ou sea pola transformación da carne. Por exemplo, aquí hai desde cabras a gando vacún, caprino, ovino, incluso cabalar. E, bueno, accións que xa se encontran neste proxecto pois son claras, desbroces, retirada de acacias, que son moitas das que son combustible para os incendios. Se contratar o personal, entón temos neste caso 2 gandeiros que están xestionados polas propias comunidades de montes que van movendo as cabras con eses vehículos tamén, con peches móviles, comendo pois todo eso e facendo esos desbroces, pero despois tamén promocionando as producións locais, neste caso na comunidade de Montes de Baroña, en Porto do Son. Casi todo ocorre no concello de Rianxo. E despois, pois, bueno, a divulgación. Agora vaise poñer en marcha un centro de transformación de produtos cárnicos, ou, por exemplo, xa a comunidade de Montes de Baroña que fai tamén produción de resina, de piñeiro, e que a vende, que é outro ingreso máis para este monte, non? Ou accións de voluntariado e de formación que se fan pois, en diferentes convocatorias, sexa para limpar os montes, para traer outras actividades aquí, non? E, bueno, xa por último, agora vou na área de Casarría. Isto era un pouco repaso a proxectos, que é un pouco a diversidade do que facemos. E Casarría, bueno, que non a coñece, pois este edificio con esta galería tan imponente na Virxe da Cerca, que se establece, pois eso, con estes espacios de oficina, un espacio de exposición. Ten aloxamento, ten hasta 11 habitacións nas partes superiores, porque aquilo foi unha residencia de estudiantes no pasado. Ten unha sala de conferencias deste tamaño, máis ou menos deste tamaño. Ten unha cantina que lle ofrece servicio tanto de comer aos traballadores como aos visitantes que veñen de fora, está aberta ao público, e que tamén fala pois desa produción de cercanías, de circularidade, de sostibilidade, de proximidade, etc. É un xardín, non? Bueno, este é un pouco a sección do edificio. Desde a rúa vemos 3 plantas, pero realmente ten ata 5 plantas no interior, e que se abre a todo ese xardín e despois ao Parque de Belvís. Para que? Para que sirve? Pois para facer charlas, debates, sesións de traballo, exposicións, eventos. Ten o espacio de cantina, que nos, bueno, é un espacio gastronómico, residencias, incluso de investigadores que tamén nos veñen visitar, ou talleres con estudiantes. Estas son algunhas das actividades que xa viñamos facendo como programa público, colaboracións con universidades, sesións de traballos coa comunidade, visitas, exposicións, etc. E que agora, pois, teñen este lugar, en Casarría. Esta é a primeira das exposicións que abriu o espazo fai un ano xa, e que explicaba pois o que éramos como fundación, non? Estas son algunhas das imaxes pois de eventos e de visitantes que tivemos aquí. A segunda das exposicións foi sobre un daqueles concursos que fixemos, o do Centro Social de Muimenta. Entón explicábamos a través, pois, nesta sala de exposicións, pois como fora todo ese proceso de planificación, e ademais demos a coñecer pois todas as propostas presentadas no concurso, non? Ademais que aquí, por exemplo, vemos ao alcalde nesta sesión de debate onde participaron todas as partes deste proceso, desde o xurado do concurso ata as persoas encargadas da planificación ou o propio alcalde, en presentar pois, os proxectos gañadores. Recentemente finalizamos toda unha exposición que durou casi 5 meses, que foi a primeira das exposicións temáticas que impulsamos desde a Casarría. Arrancou cun pequeno mercado de Nadal, na que poñíamos obxectos domésticos á disposición e, digamos, á venda durante a estancia de Nadal.
E despois un concurso de curtas que trataba de amosar pois, que facían as persoas, digamos, os praceiros máis alá de estar ali no posto, no? Dando a coñecer pois, a vida pois, dun praceiro. E isto pois, tamén tuvo este lugar aquí na Casa Ría para expoñer e dar, de algún xeito, nesta exposición o que pretendemos é dar unha pequena dose de información que despois complementamos con todo un programa de eventos, que neste caso pois, foron 10 charlas, debates con productores, con escritores, con comerciantes, incluso trouxemos a varias personalidades internacionales do mundo da alimentación. Bueno, esta foi unha das presentacións dunha cooperativa láctea na propia cociña falando do enfoque que ten esta cooperativa, facendo unha degustación gastronómica tamén, ou produtores tanto do mar, de agricultura, de gandería ou de terra, debatendo sobre os retos que teñen, os potenciais que teñen os produtos de Galicia, ou estas personalidades internacionales que viñan a coñecer o mercado de abastos para despois codeseñar incluso un menú en colaboración con Iago Pazos, neste caso, da cantina de Abastos 2.0, para cociñalo, despois dunha charla na que ela falou de toda a súa obra e despois poder servila en diferentes sesións, non? Ou aquí a Ruci Rolles, que veu desde Londres, tamén a gravar un podcast, unha grabación dun programa de radio, en conversación con David Chipperfield, ou o restaurante do País Vasco, a Matolosa, que veu tamén a coñecer o mercado, a cociñar conxuntamente con Iago, a facer unha charla para despois degustala no espazo da cantina. Entón, intentamos encontrar un pouco estos formatos que tamén abran a Casa Ría ao público e que permitan esa interacción co público. E finalmente, nesta serie de encontros de mercado que chamamos, que cociñamos cos cociñeiros do barrio, a Tafona de Lucía Freitas, ou o Anaco de Víctor, ou o Pampín de Alén. E iso, o mesmo, explicar esa relación co mercado de abastos, esa vinculación que ten con todos nós, falar dos retos que ten o mercado e que ten a gastronomía en relación con eles, as maneiras de cociñar agora na casa, etc., para despois facer esta sesión de degustación de produtos na propia cantina de Casa Ría. Agora mesmo, como decía antes, está aberta esta exposición, fala do proceso de planificación e o concurso de arquitectura da Panda da Dá, que é esta finca que ten finsa nas Pontes. Son imaxes da presentación, da apertura da exposición, e que, o que pretende compartir todo este proceso, dando a mosar as propostas do proxecto, os finalistas e os gañadores, e tamén debatindo con todas as partes implicadas no proceso para facer ese exercicio de transparencia, incluso de pedagogía, para transmitir un pouco como se fixo todo isto, en diferentes, con algún dos eventos. Das componentes de Casa Ría quería destacar a cantina, porque ao final ese espazo gastronómico relacionado co mercado, que quere falar da alimentación sostible, comprometida, de cercanía, tradicional, que trata de divulgar esos valores da cociña de Galicia, que incluso estamos facendo hasta un programa no que ou do personal do Estudio de Arquitectura ou da Fundación, cada mércores, cociña xunto coa cantina un plato que lle recorda que é moi especial para eles, neste caso é Laura do despacho de arquitectura, que é italiana, facendo unha pasta con chícharos que é moi tradicional da súa zona de Nápoles, non? Ou incluso eles nos axudan a este tipo de debates a planificar. E agora, recentemente, nesta primavera, aproveitamos para plantar unha horta como moitos aquí en Galicia. Tamén unha horta que pretende recoller información para poder divulgala, canto produce, que se produce, en que tempada, un pouco como se pode producir nun cachiño de terra e despois incluso na cantina poder degustar estes alimentos e despois facer estes materiales tamén divulgativos que nos permiten a todos coñecer un pouco máis dos produtos locais. Xa por último de todo, e non me quero alargar máis porque xa levo, creo que, consumido o tempo, quería falar das colaboracións académicas, porque nós, ao final, o que nos permite Casa Ría, pero que nos permite a Fundación e coñecemento un pouco tan local, é que unha universidade de calquera lugar de España do mundo
se vincule moi directamente cunha situación real, cun territorio real, incluso coa xente, co alcalde, coas veciños, etc. E nós lle facemos un pouco esa aterraxe no lugar para que comprendan moitos máis as condicións do lugar. Facemos sesións de traballo internas nas nosas oficinas, facemos visitas a lugares, neste caso na Lonxa de Ribeira, para que entendan as dinámicas deste lugar, ou exposicións tanto aquí como nas súas universidades. Neste sentido, temos varios proxectos. Este é un proxecto europeo de diferentes universidades europeas. Este é un encontro en Turín, isto foi en Bulgaria, unha das nosas compañeiras indo ali, ou tamén en Zúrich, que tamén houve outra das sesións, ou xa o taller de estudiantes que se fixo aquí en Porto do Son e que nos organizamos. Isto vai ter un simposio en Bruselas agora neste xullo. Este tamén foi unha colaboración que fixemos coa Universidade de Navarra, na que os estudiantes viñeron aquí á aldea que antes ensinaba a entender como funcionaba, e esta é a presentación dos seus proxectos á cidadanía, aos veciños da aldea e aos representantes políticos. E tanto lles gustou que volveron o ano que ven a outra aldea, neste caso en Monterrey, aquí a visita a ese lugar, ou as sesións que fixemos na Casa Ría, explicando máis alá, complementando aquelas explicacións. Cunha Universidade de Barcelona tamén fixemos unha, relacionada, centrada na Ría de Arousa, tamén con un pouco as mesmas dinámicas, de presentación dos proxectos, debates, mapeados, al in situ, visitas ao lugar, e incluso en Barcelona agora participando nas presentacións de proxectos e nas evaluacións finais dos seus exercicios. A última das que tivemos, as importantes, veio dos Estados Unidos, de Boston, do MIT, unha universidade moi importante dos Estados Unidos, que centrou o seu traballo nesta antiga conserveira en Ribeira, no Porto da Guiño. Visitamos o lugar, incluso pudemos entrar dentro, eles coñeceron o lugar das rías, como funciona todo este ecosistema, viñan de Estados Unidos, así que podedes imaginar todo o exótico desta visita. Incluso visitaron tamén como se relaciona o mar co monte a través destas visitas aos montes, ou a industria da madeira, neste caso de Man de Finsa tamén, que fixemos. E aquí unha diversidade de outras actividades que tanto nestes períodos como noutros fomos facendo e que seguiremos facendo, porque Casa Ría tamén se dá moito para isto, e incluso nas súas habitacións estes estudiantes de Estados Unidos puideron aloxarse durante unha semana e polo tanto eso é algo que nosotros queremos seguir impulsando no futuro. E nada máis, con isto acabo, cunha invitación aberta que nos visitedes na Casa Ría. Como decía antes, de 10 a 5 de luns a sábado estamos abertos, e se queredes organizar tamén algunha visita guiada que nos leve polo resto do edificio, tamén estaremos encantados de organizala. Así que nada máis, moitas gracias. Muy bien, muchas gracias, Manuel. Muy interesante la exposición. Bueno, hacemos un turno de preguntas o comentarios. Adelante. Moi boa tarde, parabéns pola presentación e pola iniciativa, sobre todo. Gustaríame saber, nestas aproximacións holísticas que facedes nos proxectos, canto de importante para vos cambio climático, abastecemento de auga, de xestión do ciclo hídrico, abastecemento de enerxía e tamén xestión de residuos, e se tedes en conta tamén algunha ferramenta de circularidade para que estes residuos se convirtan de novo en materiais. A ver, moitas veces a plasmación, digamos, concreta destes estrategias non sale directamente, digamos, enunciada, pero realmente a cuestión da sustentabilidade, da circularidade, está intrínseca, creo. De primeiras, reutilizar o propio edificio, se pode, darlle outro uso, neste caso, desde o Centro de Investigacións Mariñas, Lourizán, as aldeas mesmo. Ao final, nas aldeas o que tratamos de facer é dicir, ostras, hai tantos miles de edificacións en todo o territorio de Galicia abandonadas e baleiras, que a primeira estrategia de circularidade é poder volver a rehabilitalas realmente, e non consumir máis solo, e non consumir máis recursos, transformando paisaxes, transformando e producindo todos esos impactos que facemos.
en proxectos como o concurso este da Pobra do Caramiñal, que estaba a reorganización toda a fronte marítima, aí levan capítulos enteiros falando pois, de como renaturalizar todos esos espacios, non? Son recheos portuarios, tampouco nos podemos poñer moi optimistas porque debaixo deso hai escombro realmente, pero bueno, pódese facer moitas estrategias para xestionar o ciclo de auga, para renaturalizar con arborado, para proveer de sombra, para mellorar as condicións ambientais, de confort, pero tamén estéticas e de calidade realmente do espazo público. Incluso nese lugar propónse ou suxírese a instalación pois, de cubertas fotovoltaicas, incluso para proveer pois, o mellor nesas zonas de aparcamento que non podes prescindir delas porque fan un servizo realmente útil a toda a vila e de algún xeito convírtese nos seus aparcamentos disuasorios. Bueno, pois o mellor tamén ali, xa que están os coches, pois podemos ou situar arborado ou situar placas fotovoltaicas, etc. Entón, bueno, claramente están integradas, quizás non temos o capítulo sempre escrito, pero vamos, que todo o achegamento de primeiras é reutilicemos o que poidamos e integremos, digamos, todos esos sistemas o maior que poidamos. Na finca desta de Finsa sale explícitamente, no concurso pediuse explícitamente unha xestión, digamos, unha estrategia para a xestión de auga, porque ali hai unha captación de auga, pero non hai unha rede, non hai rede de saneamento, por lo tanto, o ciclo de auga, como se podía reintegrar esa auga, ou polo menos cando se libere ao regato que hai ali, pois que se fagan en boas condicións, incluso que se fale do residuo forestal, porque ao final o residuo forestal ali de podas, clareos, etc., pode ser reutilizar o mellor astillado para facer pois, nunha caldeira para calefacción, etc. Entón, bueno, sí, integrámoslo. Todos estamos, como di o meu jefe Chipperfield, todos estamos aprendendo a como integrar todo isto, sobre todo no sector da arquitectura e da construción, que é o responsable de un 40 e pico, 50% das emisións de carbono no mundo, non? Bueno, moitas gracias pola túa intervención. A mí me parece moi inteligente o plantexamento que fixechedes, que facedes, que tedes como objetivo dentro da Fundación Arría. Eu, en este sentido, quixera coñecer si decías que habedes que fixechedes algunhas propostas a algunhas administracións, algúns concellos, etc. Se fixechedes algunha proposta específica aquí nesta cidade de Santiago, tan próximo. En este sentido, unha segunda cuestión, é dicir, que aspectos específicos vos podedes de alguna maneira valorar que son necesarios sustancialmente modificar na propia cidade de Santiago. Gracias. Proposta, digamos, estratégica como as que presentei para Santiago de Compostela non tivemos así. Tuvemos unha reflexión dentro desa colaboración coa Fundación Marta Ortega na que organizamos durante 2 semanas un taller de estudiantes nas que analizábamos a relación entre o Parque de Belvís coa cidade, en xeral, coa cidade histórica, pero tamén con outras partes da cidade. Ali foron xurdindo conclusións das nosas análises, como podían ser o regato do Cancelón, que importancia tiña ese regato, de como articulaba a infraestructura verde e azul da cidade, ou relacións coa famosa Casa da Xuventude, como se podería abrir ou non a cidade se desaparecía parcialmente, se transformaba. Digamos que a nosa idea naquel taller era abrir escenarios. Digamos, era, consideremos 2 ou 3 escenarios para cada situación, non? Se recuperamos o regato, pois como podemos facer? Está presente en superficie, ou recupera as canles, por exemplo, de rego que había no pasado, cando eran hortas, ou se hai inundacións, hai zonas inundables, por exemplo, ou como se continúa máis alá ata o Sar. No caso, da Casa da Xuventude, se se tiraba, se se quedaba a medias, se se reconvertía. Había diferentes estrategias, por exemplo, para debater sobre eso. E a verdade é que estamos en conversas, sempre con un ofrecemento aberto un pouco a contribuir en diferentes procesos de planificación. Nun convenio de colaboración que estamos agora renovando, estamos
fixemos varias propostas de por que áreas poderíamos traballar na cidade de Compostela. Pero, bueno, de momento non temos nada nin firme nin en previsión de que podamos arrancar. En relación aos retos da cidade, bueno, claramente hai un tema de relación, ou polo menos nos vemos, entre a cidade histórica e o ensanche, digamos que a relación esa con Virse da Cerca, eu creo que é un debate acertado, e abrilo incluso a través dun concurso de arquitectura pareceme ben, porque, bueno, o que se vai poder poñer en riba da mesa son diferentes propostas e diferentes achegamentos a unha solución que é certamente complexa. A relación co Parque de Belvís, a verdade que a través deste taller sí que é unha cousa que Belvís non ten por que ser solamente un espazo natural ali, senón que pode ser un articulador de moitos espazos da cidade e creo que se pode beneficiar a cidade del. E despois tamén hai unha cuestión que nos interesa especialmente, incluso algunhas das propostas que tratábamos de impulsar para ver se podíamos traballar sobre esos temas, era a vinculación de outros barrios periféricos, sexa o Castiñeiriño, que están moitas veces maltratados ou separados por vías como o Restollal, que se planificaron na súa época como crecementos da cidade, pero ao fin e ao cabo están como bastante separados físicamente, funcionalmente do que é a cidade. Entón, ao final, eu creo que a Santiago, bueno, claramente hai outro tema que na cidade bella temos que conseguir manter os usos de vivenda e de que siga vivindo xente, que siga podendo haber comercio, non sucumbir solamente ao turismo, e iso é un reto porque moitas vilas e moitas cidades se enfrentan ao mesmo, de poder protexer os seus centros históricos como espazos habitables e non só como produto de venta turística. Pero, bueno, é un reto importante, non hai solucións máxicas e hai que ir vendo un pouco solucións e testándoas para ver como salen. Pero, bueno, eu diría un pouco, esas son así un pouco conxuntos de temas que son realmente complexos, ningún deles é fácil de solución primeira, pero creo que a reflexión, o debate, a planificación de solucións, así máis a medio e largo plazo, é necesaria e imprescindible para poder abordalo. Hola, gracias por la charla, que ha sido fantástica y los proyectos expuestos son impresionantes. Pero me vas a disculpar que te pregunte por algo en lo que evidentemente no habéis intervenido, y es para preguntarte sobre opinión como experto, y es el proyecto Altri. Proyecto Altri. ¿Qué opinión? Altri, sí. Sí. Sí que está... Sí que es pública a opinión, pero bueno, a ver, un proxecto, a ver, eu, na miña opinión, e creo que como fundación tamén estamos neso, os proxectos que estamos falando do rural, os proxectos que estamos falando de comunidades de montes, os proxectos como este que poñemos da finca, de todos o que tratamos de facer é multiplicar as actividades que existen no monte, É dicir, agora o mellor é difícil de defender que digamos, é difícil de equilibrar a rendabilidade rápida que che pode dar un cultivo de eucalipto con un cultivo de castiñeiro, vale? Pero nese cultivo de castiñeiro, se podemos combinar as actividades que ali ocurren, temos que tratar de equilibrar a rendabilidade desa xestión. Ademais, como todos os beneficios que eso pode aportar. Nós, a través do proxecto este de Laboratorio Ecosocial do Barbanzo, que tratamos é de demostrar ese modelo. Ao final, partimos dun lugar que principalmente hai eucalipto e mal xestionado ou hai masas de piñeiro en monocultivo, como se lle poden aplicar mellores formas de xestión, combinando con actividades gandeiras, silvopastoriles, que controlen a biomasa, con actividades como o resinado dos piñeiros, como a produción tamén agraria e combinada, o mellor de cereais e demais, que tamén sirven como barreiras contra incendios e demais. E ao final é un pouco esa mirada atrás a ese modelo que había antes, previo da ditadura, que realmente aí foi cando se foron transformando todos esos modelos productivos, e como se xestionaban aqueles territorios. Ao final era así que realmente un ciclo digamos, entre a agricultura, digamos, a xestión forestal e demais para a fertilización da terra e demais. Esos son os nosos modelos, digamos, un pouco, ou os proxectos pilotos que nos tratamos de impulsar, de como
esos proxectos poden traer valor e, sobre todo, provocan unha xestión activa do territorio. A nos preocúpanos que a xestión sexe solamente pasiva, que ti plantas hoxe, en 15 anos, ves e cortas, vale? Pero ali non ten por que vivir ninguén. Entonces, todos, dice Chipperfield, non? Eso crea unha economía vaga, unha economía que non produce actividades complementarias. É solamente eso, non? Extractiva, planto, extraio, xa está. Non é unha actividade que vaya xenerando actividades secundarias. Entón, digamos que nos, cando sempre se nos foi preguntando, ata, bueno, hai recentemente, non sei, hai uns meses, non, nos que xa, bueno, o noso presidente Chipperfield pronunciouse públicamente en contra, digamos, deste proxecto, a nosa actitude que nos temos como fundación trata de non ser unha reacción contra as cousas que pasan, sino intentar amosar vías, e todos estes proxectos que eu ensinei, pois non é dicirlle á Xunta de Galicia, oye, que esa carretera está fatal e faigolle unha manifestación, é dicir, bueno, nesta carretera que está en todos os sitios, este modelo podería ser unha solución que se poda replicar e demais. Entón, un pouco a nosa maneira de facer é esa, e tratando un pouco de integrar e de baixar, digamos, ao debate sereno e das ideas e das propostas o que creemos que é un modelo axeitado para o que temos, para Galicia e demais. No caso de Altri é imposible facer un debate sereno xa. Digamos, está tan enquistado que calquera posicionamento que ti fagas ou calquera crítica ou calquera posicionamento a favor ou eres el mal ou eres el demonio. Entonces, é difícil, que digamos, pero, bueno, nos creo que polo exemplo ou polo que tratamos de promover, tratamos de amosar vías que creemos que poden ser boas. Traballamos moito e nos centramos bastante nas comunidades de montes veciñais, pero principalmente porque son grandes extensións que realmente en sí mesmas, 600, 800 hectáreas, poden amosar cal podería ser un modelo de xestión do forestal de Galicia, non? E se neses pequenos modelos podemos amosar o que queremos para Galicia inteira, pois, bueno, é un pouco sobre o que camiñamos. Entón, bueno, non sei se che respondín moi ben, pero por aí vai un pouco a línea. Mais alá de si os efluentes, digamos, se a auga que bota contamina máis ou menos, espero que non, se estamos na Europa do siglo XXI, espero que eso non sexa unha contaminación tan así, pero bueno, máis alá diso, un pouco o modelo que trae, que pon en riba da mesa. Está claro que todo o mundo queremos que se aporte valor engadido aos recursos que xa existen, e está claro que xeneren ingresos, e sobre todo os propietarios forestais se sentirán, se beneficiarán de que haxa competencia para o eucalipto e que crecerá o precio e demais, pero bueno, o noso modelo vai un pouco por outra línea e nos gustaría que se fixera ese esforzo por esa línea, que probablemente os resultados non sexan tan inmediatos e tan a curto prazo, pero creemos que van ser máis sólidos e máis resilientes no futuro. Bueno, muy bien, pues muchas gracias, Manuel, muchas gracias a todos. Vamos a hacer... Gracias. Como es costumbre y en nombre del Ateneo, Manuel, pues tenemos obsequio, agradecimiento por tu presencia hoy aquí. Muchísimas gracias.